e que tamén tuvo un protagonista principal, que é o Partido Popular, aínda que recoñecemos que é un problema estructural do sistema que por eso hai que atallar a través do ordenamento xurídico, facendo os cambios e as propostas que sexan pertinentes. Por eso nos consideramos dentro do noso grupo que esta pode representar unha das mellores ferramentas para loitar de maneira efectiva e real contra a corrupción, porque ademais está xerando unha desconfianza tan profunda na cidadanía con respecto ao noso sistema político democrático, e que é unha desconfianza que en vez de baixar, como amosa o CIS, sigue en crecemento, porque ven que o ordenamento xurídico actual e a vontade política resulta insuficiente para loitar contra esta lacra social que sigue medrando en intensidade este rexeitamento social e desafección dos cidadáns e cidadánas, e ademais non solamente porque destroza o noso sistema socioeconómico, sino porque pon en perigo a supervivencia da nosa propia democracia, porque vimos como se estiveron presionando a xuíces e fiscais, vimos como se estuvo instrumentalizando o Ministerio do Interior para tapar todas estas prácticas corruptas, e que se destrozou incluso o principio de separación de poderes defendido por Montesquieu na súa obra do Espírito das Leis, que en teoría era un dos principios rectores do noso sistema democrático. Queremos creer, esperamos que sexa así, que todas as que estamos aquí pois coincidamos non só en que a corrupción debe ser erradicada unha vez por todas da vida política española e galega. Sempre hai palabras por parte dos grupos políticos e ademais con moita vehemencia de que hai un gran compromiso ca erradicación da corrupción, pero despois cando chegamos á hora da verdade, cando toca falar de feitos e de medidas reais e que realmente teñan efecto, pois vemos unha realidade distinta. Sin ir máis lonxe, despois de ver as declaracións do señor Mariano Rajoy fai un mes no xuízo da Gürtel, ou incluso as súas declaracións fai menos tempo no Congreso dos Diputados, a verdade é que costa bastante creer que existe vontade, pero intentaremos ser positivos e que nesta Cámara, onde se reivindica sempre que aquí hai un PP distinto, a ver se realmente é verdade que hai un PP distinto que se desmarca das prácticas do seu partido a nivel estatal. Nos queremos chegar con esta argumentación precisamente iso, que non queremos palabras, valeias de contido, sino que queremos feitos que non solamente camuflen o que está pasando de cara á galería ou para vender nos telediarios e telexornais que se está loitando contra a corrupción, cando realmente non se está facendo de maneira efectiva. Polo tanto, hoxe temos unha oportunidade para aplicar esta ferramenta e para impulsar un procedimento vía institucional para que se poida incluir esta tipificación de delito no noso marco xurídico, incluindo o delito de enriquecemento ilícito no Código Penal, porque sí que axudaría de maneira radical pois a erradicar a corrupción de raíz e non solamente que sexa unha declaración de intencións. Por que dicimos que isto podería axudar moito a combatir a corrupción? Porque sancionaría penalmente a un representante público que se enriquece por riba dos seus ingresos ordinarios. Non se entende neste país, por exemplo, que un político teña millóns de euros en contas bancarias, sexa aquí ou sexa en Suiza, un alto patrimonio, e que non se corresponda en absoluto de xeito escandaloso cos seus ingresos, e que ademais nin siquiera teña nada que ver co soldo que percibe e que nin siquiera o poda xustificar. Este é un motivo suficiente para impulsar responsabilidades penais ao respecto, porque sabemos que hai un amplo consenso cidadán en que están absolutamente escandalizados e teñen unha repulsión absoluta a este tipo de prácticas. A inclusión deste tipo de delito cubriría espacios ou ámbitos desprovistos de regulación e, por conseguinte, ser susceptibles de propiciar a impunidade, porque o problema deste país é que hai uns niveis de impunidade tan elevados que, repito, xera unha frustración que nos fai moitísimo dano. Da igual que sexa por dificultades ou deficiencias probatorias ou gracias á maraña legal existente, os gobernos e os parlamentos están para eliminar precisamente estas cuestións que non permiten loitar contra a corrupción. E ademais é que os datos están aí, non é que o digamos a oposición. Por exemplo, se falamos de Galicia, donde existe un número moi elevado de arquivos das causas ante as imposibilidades de acreditar condutas irregulares, na maioría dos casos por falta de medios e por culpa dunha normativa legal que dificulta a acción de xustiza. Eso o sabemos todas, é un tema reiteradamente atallado, ou abordado, mellor dito, non atallado, nestas comisións e no pleno. Concretamente, aquí no noso país, no último lustro, investigáronse máis de 1000 casos de corrupción e, sin embargo, pouco máis de 100 foron condeados. Evidentemente, moitos serían inocentes. Despois tamén habería moitos outros que, debido ao procedimento, as marañas legais e os atrasos, se arquivan ou que se quedan polo camiño.
Temos, por exemplo, aquí o exemplo tamén da Operación Patos, un proceso que levou máis de 4 anos de instrucción, e que ameaza xa con deixar a moitos culpables en cumprir a súa pena. É evidente que temos que simplificar a loita contra a corrupción, isto é intolerable. Nos, dentro do noso grupo parlamentar, pedimos que se tipifique precisamente este incremento injustificado de patrimonio dun cargo público a través desta figura, porque se trata dun delito moito máis sinxelo de xulgar e demais serviría para darlle unha resposta rápida ao problema da corrupción en moitos casos, no que ten que ver cos aumentos de patrimonio, de ingresos que non teñen ningún tipo de xustificación e que ademais se fan públicos a través dos procedementos de investigación, os procedementos judiciais, policiais, etc. Isto non supón a inversión da carga da proba ni unha afectación fundamental á presunción de inocencia. O simple feito de que un representante público teña máis cartos do que realmente lle corresponde polo seu traballo sea un motivo suficiente para que sexa imputado e que teña que ter unha responsabilidade penal se non se demostra e non xustifica, claramente que realmente eses ingresos son legais e que se corresponden ca súa actividade. Temos un exemplo claro, non decimos por decir, o tristemente tesoureiro máis famoso do Partido Popular a nivel do Estado, que é o señor Bárcenas, donde, por certo, a maioría das aportacións a Caixa B do PP durante os anos que se fixeron dende Galicia a través de Pablo Crespo, e que era unha das persoas fortes do PP galego, e que ademais lle soará por iso, o sea, non é algo que inventemos nós. Pero fai 8 meses que o importante, o tesoureiro e senador do Partido Popular, entre marzo de 2004 e abril do 2010, declarou diante do xuíz acusado de fraude fiscal por unha fortuna cercana aos 48 millóns de euros, unha fortuna amasada de xeito irregular en contas de bancos suizos. E Bárcenas dixo que non tiña xustificantes nin contratos sobre os seus negocios empresariais, que non os podía acreditar porque precisamente, e con toda a cara do mundo, dixo que el nunca pensou que as autoridades suizas permitiran que as súas contas sairan á luz por ser precisamente o país helvético un paraíso fiscal. O máis estilo da cova de Alibaba, e resulta que vemos que ahora que é a Fiscalía que ten que probar a orixe destos cartos, non o señor Bárcenas, é algo que vai a dificultar e alongar o proceso e ameaza con deixar na rúa por un período moi corto da cadea a personajes que teñen o rexeitamento social absoluto da maioría deste país, como o señor Bárcenas. Entón, nos consideramos, e por iso introducimos nos nosos programas electorais, que a figura do enriquecemento ilícito no Código Penal simplificaría moito isto e impediría que se deran situacións deste, tan dantescas como esta, de que o señor Bárcenas poda quedar fora da cadea ou teña que cumplir unha condea pírrica. O máis triste disto é que o sistema judicial, a día de hoxe, o sistema judicial español está feito precisamente para perseguir o que chamamos coloquialmente o robagaliñas e para deixar libres aos ladróns de guante blanco ou que teñan unhas mínimas represalias, e que existan cidadáns de primeira e de segunda, como pode ser o señor Bárcenas, o señor Garín, a señora Cristina de Borbón ou a señora Mato e familia, e que despois estemos o resto. Queremos creer que aquí todas as forzas da Cámara nos parece absolutamente despreciable que isto pase. E despois, para rematar, porque non é simplemente algo que nos parece xa éticamente totalmente intolerable, sino porque temos que falar dos custes da corrupción. Temos que falar de cifras. A corrupción ten un custe para as arcos públicas de 87.000 millóns de euros anuais. E isto o que significa é a precarización absoluta da xente que vive no noso país, a precarización de todos os servicios públicos, das condicións laborais, de todo referente ao que son as actuacións do Estado, porque se rouba do público ou se deixa de recaudar os cartos que legalmente teñen que ser recaudados e se permiten, sin atallar a corrupción de xeito directo a este tipo de prácticas, pois os cidadáns e cidadánas non solamente ven pasmadas esta situación, sino que tamén ven como sufren recortes, como sufren despois precarización dos servicios da saúde que pode constituir unha peor atención que conleve vidas humanas ou negligencias médicas. Entón, por eso nos, e para pechar, que xa estou casi fora de tempo, ni máis ni menos o que apostamos é por seguir a recomendación da Convención das Nacións Unidas contra a Corrupción, que aconsella a tipificación do delito de enriquecemento ilícito definido no artigo 20 como incremento significativo do patrimonio dun funcionario público respecto dos seus ingresos lexítimos que non poida ser razoablemente justificado por el, e, polo tanto, nesta proposta que esperamos a responsabilidade e a coherencia de todos os grupos da Cámara é que o Parlamento de Galicia inste a Xunta de Galicia a solicitar ao Executivo Central a implantación
incorporación da figura do enriquecemento inxusto ou ilícito no Código Penal para avanzar na loita contra a corrupción. Moitas grazas. Gracias, señora Santos. Para posicionamento do grupo enmendante ten a palabra dona Patricia Vilán Lorenzo. Gracias, presidenta. Bueno,